Este texto que vou ler está no libro Merlín e Familia de Álvaro Cunqueiro. É dun capítulo que se chama As historias do Algaribo. O Algaribo era un vendedor de libros e contador de historias que pasou un día por terras de Miranda, estivo na casa do señor Merlín contándolle algunhas das historias que levaban no seu repertorio a Merlín e o seu criado Felipe da Amancia á sombra dunha figueira Ramona. Este home, como el dicía, gano de vida contando historias polas pousadas e agora mesmo levo un catálogo de 7 moi preparadas e todas teñen unha punta de verdadeiras. Dígoche eu que por moito que saques de ti unha historia e aínda canto máis a saques de ti, sempre pos 4 ou 5 fíos de verdade que quizabes, sin decatarte, lévalos na memoria túa. O último conto que lles contou este home a Merlín e o seu criado fala de un lobo que se aforcou. Ista é unha novedade que houbo no Reino de León o inverno pasado, a 9 leguas de Astorga, nunha carballeira que chaman de Dueñas, e xa andan copras por León e Palencia, pero por esta banda aínda non se propalou. E foi que se aforcou un lobo. A historia é que un lobo vello, dos que chaman por alá garlines, porque non deixan nunca a ronda dos lugares e aldeas e destemen do home, facía moitos daños nos cas e botábase a xente e matou a un soldado e unha nena que estaba lindando nun burro, e a quen máis se tiraba era as mozas, maiormente se andaban de tempo, e viña uvealas case ao pé das casas. O crego é máis un cazador moi famoso que lle chaman Don Belianís e é curmán do arcipestre de los Vados, que me merca 1000 libros que traten de pólvora, e aínda o ano pasado de vendín a pirotecnia de Don Biringucho. Armaron unha batida cos cadrileiros da Santa Irmandade e as escopetas maragatas do señor Marqués de Astorga. E deron no monte, postos nil por un can del rei que lle chaman Segovia, co rastro do lobo, e seguírono día e noite polas serras bravas, e ao mencer forno cercar na carballeira de Dueñas. O mérito foi do Segovia, pro tamén dos homes que lle deron seguido a busca, e Don Belianís, metido na carballeira, coa espingarda levantada, foi quen viu, e aínda non saiu de tan grande pasmo como un home en coiros se aforcaba nun carballo, asegurando a corda nunha ponla e no seu pescozo, e deixándose despois cair, e mesmo ao cair se trocaba en lobo, no lobo vello das desgracias. E així veuse saber que era un home lobo aquela temida besta, e o crego, que home de ben e compasivo, mandouno enterrar, e rezoulle un Padre Nuestro por si chegaba o tempo, que nunca se sabe, e mentras iba rezando, o lobo iba tornándose en home, e todos coñeceron que era Romualdo Nistal, o que tivera tenda en Manzanal e era apreciado, que non roubaba no peso. Istas, dixo o señor Elimas, son as 3 primeiras historias, e adoito contalas a primeira noite na pousada. Claro que as parrafeo un pouco, saco as señas da xente, poño que estaba presente un tal que era coxo, ou que casara de segundas cunha muller xorda que tiña capital, ou que tiña un preito por unhas augas ou calquera outra leria. E tamén conto das vilas, si son grandes, e cantas prazas e as rúas, e se hai boas feiras e cales as modas. As historias, como as mulleres e os guisados, precisan de adobo. Diste Romualdo Nistal, poño por caso, conto a vida dende que foi servir al rei e de como o namoraba a muller dun sarxento a tambor e como atopou unha vez na rúa 2 onzas de ouro que foi co que puxo en Manzanal a tenda.